Unha escolma de estampas e gravados en Punta Seca integran a mostra Acotío, que xa se pode visitar no Museo do Gravado de Ribeira. Son obra dos usuarios de Ámbar que participaron nun obradoiro impartido por Pepe Míguez para afondar nesta complexa técnica de gravado, non doada de dominar nin para os máis experimentados artistas. En 2 horas facer unha punta seca e 3 estampas, hai xente xa con bagaxe que en 2 horas fai un churro. Eles o fixeron, algúns a primeira e outros a segunda, tiñan a súa estampa, as estampas limpas e sencillas, naturales. A proposta de plasmar unha serie de obxetos ou sentimentos cotiás partiu do mestre de arte de Ámbar, Manu Mimé, e transformouse nunha exposición a iniciativa do director do museo, Xoan Pastor Rodríguez. Gracias a Pastor, ¿no?, que foi quen propuxo de realizarlo aquí, a verdade é que non dudamos, o sea, fómonos de cabeza e, pois, bueno, en plan, queríamos que non se quedara solo nun obradoiro, senón que fose algo máis, que fose unha mostra. Entonces, para que fose unha mostra había que unificar un pouco todos os traballos, e de aí nace esta exposición que se titula Acotío, porque todas as pezas que están expostas aquí teñen que ver co día a día, cas rutinas diarias. Foron os propios artistas os encargados de explicar os motivos das súas obras durante o acto inaugural presidido pola alcaldesa de Ribeira. E realmente, aínda que temos pois obras super singulares que moitas veces, ademais de aquí, só se poden ver en Nova York, pois a nós o que nos fai realmente felices é que xente como a vós, veciños, persoas que traballades para a comunidade en xeral, pois que hoxe nos fagades partícipes desta mostra que, ademais, o que nos fai ver é que nas mentes, como decía Pepe, non sei se temos imaxes ou se temos palabras, eu o que sei é que as persoas non temos límites. Eso o demostrades vós con este traballo. Tras a súa inauguración en Ribeira, a mostra realizará un percorrido por outras salas e museos de toda Galicia. A seguinte parada será en Betanzos.